círculos oscuros. Pero hubo eruditos que souberon descubrir esa riqueza e debuxar un diagnóstico moi certeiro do estado do noso idioma. No verán do ano 1745, un monxe vieito percorre os camiños do noso país. Leva con el cadernos e lápis onde apunta cuidadosamente os nomes de todo tipo de plantas. E ademais, debuxas. Reflicte todos os detalles. Consulta de vez en cando, para identificar os vexetais, un libriño de botánica, Historia das plantas da Europa. Tamén lle interesan as voces, os nomes de lugares, de montes, de ríos ou pontes. Durante 7 meses percorre Galicia convertido nun preguntón insufrible, como él mesmo se define. No tempo que me detiven naquel reino de Galicia, procurei recapacitar o pouco que mamara da lingua galega, e fixen especial estudo de recoller e escribir todas cantas voces ouvía falar aos rústicos. Aquel monxe chamábase Pedro Xosé García Balboa, máis coñecido como Fray Martiño Sarmiento, ou o Padre Sarmiento. Aquí no Museo de Pontevedra gárdanse algúns apuntamentos daquela viaxe e boa parte da súa obra posterior, como este tomo de Historia Natural ou este tratado sobre a carqueixa. A súa figura é importantísima e excepcional como estudioso da nosa lingua nun momento no que o galego era considerado só un dialecto. Él foi o primeiro investigador da nosa fala e o primeiro en reclamar o seu ensino e a súa dignificación. Pero, por que tivo este interese, Sarmiento? Aquí no Pazo de Santa Margarida pasou o Sarmiento parte da súa nenez. Nacera en Vilafranca do Bierzo en 1695, pero xa aos 4 meses se trasladara coa súa familia a Pontevedra. Galegos eran os seus pais e devanceiros de orixe fidalga. Na súa casa falábase galego, e baixo este carballo centenario de Santa Margarida, que xa daquela dicían que tiña 600 anos, seguro que Sarmiento xogaba e falaba galego cos nenos do seu tempo. Sarmiento debeu ter o primeiro contacto co castelán ao comezar os estudos primarios no convento de Lérez, aquí onde estamos nós agora, e despois no colexio da Compañía de Xesús. Daquela, o ensino era exclusivamente en latín e en castelán, tanto nos estudos primarios como, por suposto, na universidade, aínda que tanto a uns como a outros só accedía unha exigua minoría. En esa época, o ensino vaise converter nun instrumento máis da política unificadora da monarquía dos Borbóns, outro xeito de estendelo castelán que en Galicia só utilizaban as elites, os altos cargos do clero, os nobres, os fidalgos, os burócratas do Estado. O galego seguía sendo a lingua maioritaria tanto en cidades e vilas como no agro, pero o castelán configurábase como unha lingua de prestixo, sen esquecer o latín. Sarmiento, en Escritos de Madurez, vai lembrar como lle obrigaban a falar castelán e como se rían del pola súa forma de falar. El foi o primeiro en tomar conciencia do inxusto e do absurdo dun método de ensino que obrigaba aos nenos a renunciar á súa lingua nai. Isto é o que opinaba o monxe sobre o tema. Os máis dos mestres non naceron en Galicia nin fixeron estudos de lingua galega, e castigan os nenos que soltan algunha voz ou frase galega como se dixesen unha herexía. Non lin outra barbaridade semellante. Obrigar os nenos a que estuden unha lingua morta como é a latina por medio doutra que para eles está aínda máis morta, como é a castelá, e que esquezan a lingua que mamaron e que é nativa deles, como pasa co galego. Solles dalgo isto? Seguro que os máis vellos, sí. Despois de estudar teoloxía en Salamanca, Sarmiento comeza a súa carreira de investigador. En as súas pescudas moi pronto vai crecer o interese polas linguas, pola orixe das palabras, pola etimoloxía. En ese interese incluía especialmente a súa fala natal. Despois de 20 anos fora de Galicia, é nesa viaxe de 1745 cando Sarmiento redescobre toda a riqueza idiomática. Apadumar, verbo xeral para facer mal e aínda para matar. Carepas, chaman así as mondaduras de froita. Garelas, chaman así as mulleres que traen de Betanzos o pan, entre outras cousas. Algúns destes termos, como de garelas, xa non existen. Non se usan porque definen realidades que se extinguiron tamén.
Sen ir máis lonxe, hoxe en día nas cidades, polo xeral, non se leva o pan ás casas. Hai que ir mercalo un mesmo. Pero, para os lingüistas, estes termos son unha fonte extraordinaria de coñecemento, porque, ademais de explicar a evolución da lingua, serven para saber como era a vida e as costumes naquel tempo. Desculpen. Hola. Hola. Daríame un bolo. Sí, señor. Ese que é grande. Sí. Está ben cocida. Está. Aquel endex está má cocida que esta. Todos os termos recollidos en Galicia, Sarmiento plasmounos en escritos, pero ningún deles foi publicado en vida do monxe. Hoxe, si temos a oportunidade de consultalos en libros como este, que editou non hai moito o Consello da Cultura Galega. Pero, por desgracia...